Actividades de traballo. Hai persoas que deben continuar co seu traballo por ser este imprescindible para a sociedade e teñen que cumprir co horario establecido nesta situación, moitas veces dobrando quendas. Teñamos especial sensibilidade e comprensión con eles. As persoas que estamos confinadas no fogar con teletraballo debemos manter un horario axeitado para poder desenvolver o noso labor con eficacia e cumprir co horario establecido. Porén, o exceso de traballo tamén fará que aumente a nosa sensación de estrés e malestar. Unha boa administración do tempo nas diferentes áreas e rutinas permitirános desenvolvernos de xeito máis eficaz, manténdonos equilibrados.